O persoal do Consorcio Provincial de Lugo para a prestación do Servizo contra Incendios e Salvamento conta cun novo convenio colectivo que incorpora melloras nas súas condicións laborais e de operatividade. O presidente da Deputación e do Consorcio, José Tomé, o vicepresidente do Consorcio e director xeral de Emerxencias da Xunta, Santiago Villanueva, asinaron o acordo e a nova RPT este martes no Pazo de San Marcos cos representantes dos traballadores. O convenio recolle un aumento salarial de 6.000 euros e a redución de horas do persoal que pasan a 1.642 anuais coa incorporación de 26 bombeiros aos parques comarcais. O recoñecemento como persoal laboral fixo dos traballadores con contrato indefinido no momento da subrogación no ano 2019, a redución da mobilidade entre parques, axudas sociais e mellor equipamento son outras das medidas aplicables ao cadro de persoal dos 6 parques do Consorcio, sitos en Chantada, Monforte, Sarria, Vilalba, Viveiro e Barreiros. O Consorcio contra Incendios e Salvamento está integrado a partes iguais pola Deputación de Lugo e a Xunta de Galicia.